verán, sol e calor? Pois desta volta, sen que sirva de precedente, o Condado regalounos unha fin de semana algo máis libia que noutras edicións. As temperaturas foron as propias desta época do ano, pero sen chegar a valores como os que, por exemplo, vivíanse apenas 3 días antes da celebración do Rally Sur do Condado. Sexta proba da tempada con todos os habituais, as copas Renault e a ausencia do Criterium Recalvi, algo máis de 110 equipos inscritos. É un duro percorrido de 12 tramos nunha soa xornada onde non cabía respiro. Ao final é a característica do rally, no verán, zona do Miño, suelen ser temperaturas moi altas, aparte con moita humidade, entonces a sensación térmica é moito maior que a que están acostumbrados na zona interiores, é así. Empezamos en Covelo Mondariz, que é o tramo máis largo que temos do rally, de 12 km. É un tramo que este ano troca a maior parte del, moitos cambios de ritmo, moitas carretera ancha, carretera estreita, despois Pontareas, cambiamos totalmente da Picaraña, volvemos á zona, digamos, que compartimos anos atrás corrías. Entonces, bueno, ese tramo é un tramo de características de moitos cruces, moi complicado, moitos cambios de ritmo. Nós este ano trocamos a salida, sale dende o Alto de San Cosme, vai ser un tramo todo na súa maioría en baixada. Despois temos Arbo, que é igual co ano pasado, é corto, pero moi exixente, moi estreito, ten unha zona moi rápida final. Temos Salvaterra, que é igual tamén que o ano pasado, que é un tramo que lle gusta a moitos equipos. Salceda este ano troca de sentido, cambiamos a salida e a meta. Ao estar compacto, tramos son moitos pero cortos, o que pode facer é que xa unha carreira sprint, estar todo o día, digamos, enchufado na carreira sin permitirte fallo. O venres, algúns equipos tiveron a ocasión de poñer a punto monturas no shakedown que se celebraba nas Neves, unha primeira toma de contacto cun rally que marca a liña do parón estival. E así, na fortaleza de Salvaterra e xunto ao río Miño, centos de afeccionados gozaban coa cerimonia de saída desta proba, un dos poucos momentos de relax antes de afrontar unha proba sempre dura. Seis tramos na matinal e unha carreira que rapidamente debuxaba o perfil desta edición do Sur do Condado. Como é habitual, Víctor Senra a fronte. O do Hyundai 20 Rallycar, nesta ocasión copilotado por José Murado, non precisaba marcar todos os scratch para liderar unha carreira cunha vantaxe que, de xeito evidente, tampouco era nada abultada. 13 segundos, esa era a distancia que lle separaba do seguinte equipo clasificado. Grazas a un forte ritmo, gañado a base de moitas carreiras nestas últimas semanas, Dani Verdomás e Brais Mirón estaban a gañar a partida ao seu equipo rival, que demais xogaba na casa. 70 más, derecha 7 menos estrecha, sigue, izquierda 82 doble, 70 frenos, derecha 3 más, corner 5, que va a 8, 3 más corner 5, que va a 8, Con certo tento tras a saída da estrada de Pontevedra, Alberto Meira e Abelino Martínez de momento deixábanse 15 segundos co Hyundai. Os do Skoda aínda buscaban reglaxes para mellorar o comportamento do seu coche e poder dar caza a un Verdomás que se permitía o luxo de marcar 2 mellores cronos. Por detrás do trío de cabeza, co paso dos tramos íanse configurando o resto de posicións. David Couceiro e Gustavo Piris asentábanse na cuarta posición, o mesmo que Abel Pampillón e José Laje na quinta.
Sexto era Jaime Castro. Sétimos os irmáns Iglesias. O oitavo, unha das sorpresas do rally. Iago Martínez e Melisa Lorenzo metían moi arriba o seu Renault Clio da Copa, deixando claro que ian a por todas no que era o rally da casa. Eran mesmo máis rápidos co mellor clasificado entre os AMF, Juan Carlos Pampillón, ou un Marco Lorenzo que tras a súa aventura nos Rally Rías Baixas viña con ansias de callar un bo papel. Décimo a conclusión da matinal. Moi seguida, dereita 5, cá menos, abrir pouco para dereita 2, dereita 2, abrir 30 de 5, seguida ras por dereita, frenando moito, izquierda cerra a 4, frenou moito, izquierda cerra a 4, seguida frenando moito, de 5 en ras para I2. Entre as baixas, Jorge Pérez desta volta non puido ser profeta na súa terra. Problemas mecánicos co seu Porsche obligábanlle xa a abandonar no arranque desta proba. Seis tramos máis pola tarde é unha resolución que chegou antes de tempo. Mentres na cabeza Senra seguía o seu, por detrás Meira trataba de recortar segundos con Verdomás. 2, 1, vamos, izquierda a fondo, 80. Frenando fuerte para tarde, derecha 65, menos el cruce, se cierra ceñir. 60. Tras largo frente, más 20, frenando fuerte, izquierda 6 menos cortos, se cierra principio, ceñir final, fondo, para derecha 7, frenando fuerte, parar, tarde, derecha 3 menos el cruce, se cierra mucho, ceñir. Izquierda 7, ras frente, tope, no ceñir, 80, frenando fuerte, ojo derecha 5 menos, se cierra ceñir. Parecía unha empresa difícil, ata que en Salceda o do Hyundai íase longo nunha curva e golpeaba a traseira contra un poste, arrincando unha roda. Pronto, derecha 93, frenando, a izquierda 4 más por dentro. 120. Ojo, y 940, frenos antes por dentro, derecha 4 más. Un rally despois, tocaba o coruñés abandonar antes de tempo. Con este incidente, o podio quedaba finalmente decidido e os últimos tramos eran un trámite nos que evitar calquera fallo. Frente, tope sin dudar, 40. Rasmío, izquierda 7, larga de 60, ceñir fondo. Hasta ras, frenando fuerte, parar. Ojo, izquierda 5, menos se cierra aguantar. Muy bien. Derecha 6, corta pronto, no ceñir, pincha. Izquierda 7, ceñir fondo, 40. Tarde, derecha 7, tras aguantar y abrir 30. Para tarde, derecha 7, 6, menos se cierra ceñir, ojo, 80. Frenando izquierda 6, menos corto, muy pronto se cierra. Senra vencía, Meira subía o segundo chanzo. E un Couceiro que xa daba por bo o seu cuarto posto final, finalmente facíase co caixón máis baixo de podio. Un rally difícil como todos os surcos, non cometemos erros importantes e que pequenos erros de principiante durante todo o rally, varios, así que nada, ao final a victoria, puntos para o campeonato. Bueno, tuvemos que facer reglaxe porque levamos todo o ano correndo mollado, ainda non tiña o coche moi ben, ao final ablandamos bastante suspensión e pola tarde xa parecía que iba un poquinho máis a gusto. Volvemos a ter un pouco de fe
En Salvaterra pois conseguimos sacar 2 segundos, que é o único tramo que podíamos ganar, estábamos a 0,4, 0,3, pero a partir de aí pois intentamos seguir correndo, e Dani tuvo a mala suerte que en Salceda tuvo a salida de pista, e despois xa foi gestionar a nosa carreira para acabar e sumar puntos para o campeonato. Hemos intentado hacer un buen rally sin tener sustos, sin tener ningún percance. La verdad que lo preparamos mucho todo, nos gusta hacer las cosas bien y al final el resultado pues está ahí. En este caso pues no es como esperábamos, que es mejor, obviamente, pero bueno, nuestra intención era mantenernos ahí en la posición cuarta, fue lo que intentamos hacer todo el día. Equipos locais e rexistrados nas distintas copas foron o resto de protagonistas nos postos de cabeza. Nunha situación aínda máis cómoda a partir de mediodía, cando os irmáns Iglesias sufriron problemas no seu fiesta, Abel Pampillón e José Laje facían aínda máis ampla e cómoda a súa vantaxe a fronte da Top 10B. O piloto do Mitsubishi Evo levaba así un merecido cuarto posto na xeral e a vitoria nesta copa. Cos Iglesias chegando a duras penas ao parque pechado final e aínda así segundos por diante de Marcos Díaz e Víctor López. O rally que se fai largo, tanto enlace, tanto tramo. Tamén a psicología estuvo un pouco complicada porque xa levamos varios surcos sin acabar. Cando o jueves empezou a cambiar o tempo a peor, pois eu xa me puse un pouco máis contente, por a parte do Mitsubishi con calor notase a pérdida de rendimiento. E bueno, alegreme bastante, a verdade, que empeorara o tempo. Non se podía ir á playa, pero bueno, o rally millor. O Renault da Clio Trophy fixeronse co resto de posicións, protagonizando ademais unha bonita carreira, cun podio tremendamente disputado. Iso sí, a vitoria non tivo cor. Esta foi cousa de Iago Martínez e Melissa Lorenzo, que desde o primeiro momento marcaron o ritmo entre os vehículos franceses. Correndo na casa, Iago, primeiro piloto bolseiro da Diputación de Pontevedra, non quiso perder a oportunidade de realizar un gran papel, logrando ademais a vitoria na Top 10C e sendo ademais tamén quinto clasificado na xeral absoluta do rally. Por detrás, Marco Lorenzo, Álvaro Pérez e Álvaro Castro tiñen as tesas, loitando por situarse tras o gañador no sur do condado. Un baile de posicións con diferenzas de décimas nalgúns momentos, no que Pérez lle gañaba a partida a Marco Lorenzo precisamente por 8 décimas. O de Silleda tentou todo por superalo, chegando a marcar un terceiro scratch no último tramo do rally, tras Senra e Meira. Camino se abre, moi seguida dereita 3, moi seguida izquierda 5, 20, de 5 en ras, 40, pronto, de 6, moi seguida, pronto de 6, moi seguida izquierda 6, cerra 5, 30, frenando, izquierda 7, no, moi seguido cruce e 1. A verdade que un rally da casa, a verdade que tiñamos ganas de facelo ben, ao final a maioría dos patrocinadores son daqui cerca, e a verdade que é un orgullo para todos, para o equipo, o rally da casa facelo ben, e nada, tuvemos sorte, corremos guai pola mañán, despois hubo algúns tramos que tuvemos que tamén dosificar, porque ao final ca rodas e co calor, ainda fixo algo de calor, entonces tiñamos que, nada, dosificando e aquí estamos. Forte tamén foi o ritmo que se impuso na Copa Pirelli AMF. En esta ocasión sí, sen problemas polo medio, de principio a fin impuséronse Juan Carlos Pampillón e Cristian Álvarez. O equipo local levou unha máis que perseguida e merecida vitoria nesta Copa, con Carlos Conde, líder da mesma a máis de 3 minutos de distancia, e Omar López, terceiro clasificado. Ganar en casa es ganar en casa, creo que todos estos se lo merecían y estoy más contento por ellos, por darle esta victoria y creo que a Cristian también, que por el hecho de haber ganado, ¿no? Y poco más, muy contento.
Volante FGA, Ángel Vizoso e Diego Rodríguez apenas necesitaron un tramo para atoparse á fronte da clasificación, tendo en conta que equipos como de Adrián Torreiro víanse forzados a un abandono temperán. Os do Saxo teñen pé e medio no título desta tempada, na que están a ser os máis rápidos pero tamén os máis regulares. Roberto Suárez e Lorenzo Rivera completaban este podio. Sí, tenía que botar contas, creo que con acabar outro rally prácticamente xa está, así que o seguinte na última de descanso que temos unha romería en Viveiro que non queríamos faltar e despois xa ir a Carballiño a rematar, e se non pode ser Carballiño, pois San Froilán. Onde non muda nada as cousas en a Sandero co Cup Galicia. Miguel Galloso e Carlos Guitián fan e desfan a súa vontade, impoñendo un férreo ritmo que os seus rivais non son capaces de seguir. Nova victoria a falta de dúas probas con Rubén Castillo, piloto bolseiro pola Diputación de Ourense, segundo clasificado. Elliot Gómez no caixón máis baixo de podio. Roy Rodríguez, bolseiro por Pontevedra, e Mateo García completaban esta clasificación. Sí, por ahora a verdade é que estamos, non nos podemos acostumbrar a isto porque obviamente hai que combinar o ritmo, pero tamén ter suerte. Por ahora estamos latendo nestas carreiras, pero bueno, ainda quedan dúas con maior coeficiente, así que hai que seguir xa pensando un pouco no campeonato. Fora de copas, problemas de alternador deixaban a Jaime Castro fora do top 10 deste rally. Entre os 15 primeiros clasificados metíanse os Opel Adam de Pablo Lorenzo e Javier Vázquez. Jesús Vila, Jonathan Carnero ou Pedro Núñez vencían nas súas respectivas agrupacións. Finalmente, 69 equipos lograron alcanzar o podio na fortaleza de Salvaterra de Viño. Alegría para algúns, tropezóns para outros e semanas de descanso por diante antes do regreso do campeonato Xunta de Galicia de Rallys de novo no norte da comunidade. O equipo Recalvi Team suma e segue nesta tempada, dominando tanto no Campeonato de España de Rally de Asfalto como no Supercampeonato. Con ambos os certámenes afrontando o descanso de verán no SCER, o ourensán Javier Pardo é líder provisional, tras a vitoria colleitada nun rally de Ourense onde o seu compañero de equipo Cohete Suárez sufría unha saída de estrada. Sí, hemos hecho un rally redondo sin fisuras.
O asturiano daba volta a tortilla nos Rías Baixas, conseguindo un primeiro lugar que lle insufla aire nun certamen encabezado por Pardo, segundo en Vigo, e co madrileño Pepe López e o estradense David Vázquez, que de momento ocupan a segunda posición na xeral. Destacadas foron a segunda posición de Dani Verdomás e Brais Mirón en Ourense. O papel de Álvaro Muñiz nesta cita, que enroldou esa posición ata abandonar o quedarse sen combustible. Verdomás tamén era protagonista no Cera, cun terceiro posto nun rally mudés á cidade de Teruel que foi agónico para Jorge Cajiao e Javi Martínez. Os do Alpine, na súa loita con Enrique Cruz, sufriron unha picada, pero lograron remontar para gañar finalmente por menos de 2 segundos. Al final pues intentamos ir remando un poco y sí que es cierto que el primer tramo de la tarde nos vimos un poco sorprendidos con esa diferencia que le dimos recortado a Enrique, y a partir de ahí pues intentamos ir con el mismo ritmo, y este último bucle pues ya corrimos un poco más. Dobre cita na montaña galega nas últimas semanas, que ademais posibilitou a chegada ao máis alto do podio a caras novas. Na excusa apoio, Jorge Fernández levaba a vitoria aos mandos da súa barqueta Gloria C8P. Fernández era 6 segundos máis rápido do que Martín Villar, vencedor a súa vez dentro da Copa CM. E de Jorge Pérez, que de novo co seu Porsche lograba a vitoria entre os turismos, por diante de Manolo Senra, unha vez máis os mandos do Hyundai i20 World Rally Car, e de Jonathan Álvarez. Pisco Ventín vencía entre os Carcross. 2 semanas despois se citarán a sempre rápida subida a Pontenova, onde de novo, coa presenza dos habituais, unha vez máis, Jacobo Senín vencía e batía récord neste trazado. Tamén unha vez máis, a súas costas situábase Alexis Vieitez co seu Fórmula 3000, sendo a terceira praza para o lucense José Alonso Aliste, os mandos do Fórmula que emprega no europeo da especialidade. Martín Villar e Pisco Ventín repetían primeiros lugares nas súas respectivas agrupacións e copas, mentres que entre os carrozados, Jonathan Álvarez tamén volvía a subirse ao podio por detrás de Manolo Senra e dun Sergio Vallejo que no seu regreso ás carreiras en Galicia lograba vitoria neste apartado. Javier Ramiro Cobas amplía a súa vantaxe a fronte do Campeonato Galego de Rally Mix. O piloto de Dakar volvía a impoñerse na terceira proba puntuaria da tempada, o Rally Mix Sidra da Estrada. Cobas superaba así por 7 segundos a Pisco Ventín, vencedor a súa vez na Copa MRF, en 29 a Darío Calviño, todos correndo coa mesma marca. Tivemos aí un susto que nos puxo o corazón nun puño, e xusto cando íbamos a salir para o terceiro tramo estábamos sin frenos, o desmontouse no seu pistón. Entre os turismos da clase B nesta ocasión o mellor equipo clasificado era dos irmáns Iglesias. Os do Fiesta N5 impoñíanse así a Santi e a María Martínez. E o BMW de Emilio Pérez e Álvaro Santalla. O día estuvo bo, non fixo moito sol. O tramo moi bonito, non cabe dúda de que o sol que había, co tempo que fixo, había moito polvo, pero eso son cousas das carreiras. Rubén Ordóñez e Isabela González triunfaban na Copa Pirelli dianteira e Carlos Maquieira e José Manuel Agustina na Copa Iniciación. Coa vista posta no Nacional que se celebrará en agosto, Arteixo acolleu unha nova cita do Campeonato Galego de Autocross no que os habituais nas distintas categorías volvían a impoñer a súa autoridade sobre o trazado da Catedral. Así, non había sorpresas e David Varela impoñíase na clase 1, o mesmo que Jogander López na dúas, unha das finais máis animadas da xornada. Fixemos a pole, ganamos as dúas mangas, na final adiantouse Felipe, estuvemoslo presionando e ao final conseguimos adiantalo e ganamos a final. Diego García volvía máis alto entre os Carcross, o mesmo que Lolo Bermúdez entre os Júnior, unha fin de semana na que Joao Traila foi a súa sombra.
máis ou menos xa desde o principio do día sabíamos que iba a ser un día difícil, xa que Joao xa estaba aí nos entrenamientos, xa nos libres a 2 décimas. Bueno, a verdade é que foi un día bastante bo, a verdade é que os rivales son espectaculares, todos temos un ritmo moi igual, conseguín ganar, bueno, facer primeiro nos entrenamentos libres, despois nos entrenamentos oficiales tuve un pequeno erro na última volta, que pasou algo de factura, pero bueno, conseguimos ganar as dúas mangas e ganar a final tamén. Joaquín Chamorro e Daniel Cierto levaban as copas MRF e Sabino García a categoría do Super Buggy, vehículos que tamén puntuaban nesta proba. Empezamos con ritmo alto, por exemplo, mañán, os rivales tamén eran moi fuertes, bueno, sentímonos cómodos, chegando á final e conseguindo ganar. No Campeonato Xunta de Galicia de Slalom, Iván Pigallo mantense a fronte da clasificación xeral despois da vitória lograda en Antas de Ulla, terceira proba da tempada nesta especialidade. O do Citroën Saxo superaba menos de 3 segundos o BMW de Sergio Fernández, mentres que terceros se clasificaban Solariño, outro dos pilotos que loitan con Pigallo polo título desta tempada. Pablo Castro e Diego Miguélez completaban o quinteto inicial. Miguel Santiago vencía entre os debutantes Eva María Caride no apartado feminino. Con nada menos que 110 equipos, o circuito de Outeiro de Rei acolle a segunda cita da tempada no Campeonato Galego de Karting. Gran inscripción para un certame que segue gañando enteiros e no que se impuseron Pablo Cardos na categoría Rookie, Daniel López entre os Mini, Ramiro Martín na categoría Junior, Brais García entre os Senior, Elino Collado en KZ. O certame volverá a finais de xullo no Circuito das Pontes e nós a finais de agosto, coincidindo co Rally de Ferrol. Ata entón, un saúdo a todos.